en maio pasado, presentamos unha proposición de lei, justamente, de reforma da legislación electoral para asegurar a presenza de debates políticos nos medios públicos de comunicación. Parece-nos absolutamente fundamental, central, que os medios públicos de comunicación, no noso caso, a Compañía de Radio e Televisión Galega, xoguen o papel que lle corresponden como medio público, favorecendo justamente estes debates, non desde unha política que moitas veces aparece mediáticamente como frívola e que non se basea justamente en cales son as propostas programáticas, as ideas, as alternativas, os proxectos para este país. E nestes momentos, pois claro, sería totalmente unha brincadeira, unha broma de mal gusto, que tivésemos debates en horarios de máxima audiencia en todos os medios, menos justamente na Compañía de Radio e Televisión Galega, que pagamos entre todas e todos e que está ao servizo, como é lógico, do povo galego. Nos pensamos que hai un fervedoiro de interese político, de interese por ver como se solucionan os problemas deste país, os problemas reais, as alternativas, e que a xente está farta de teatros, de escándalos, de frivolización política, e que o que hai que pôr, xa digo, enriba da mesa é unha cuestión que para nós é central. Propostas programáticas, solucións, esperanza para que este país teña futuro, para que este país poida decidir por si propio, para que este país teña posibilidades de ter un futuro digno, un futuro que lle corresponde por ser un país rico, con posibilidades, con recursos.